Que tal, como están? Benvidos. Hoxe acompáñanos aquí no Preguntoiro Manuel Barros Rivadulla, é delegado da Xunta en Uruguai e ademais presidente da Cámara de Comercio Española en Montevideo. Con el imos falar. Manuel, benvido. Graciñas por estar connosco. Moitas gracias por a vosa invitación. Manuel, que é natural da Estrada, totalmente galego, leva media vida en Uruguai. Non sei que se sente cando volve aquí á terra de visita. Como está estes días? Bueno, pois, lóxicamente, cando un ven á terra sempre se sinte moi confortado. Confortado porque un volve a terra donde naceu, por encontrar os seus amigos da infancia, dos colexios, etc., mas, sobre todo, por encontrar a familia. Sobre todo a familia, non? Sobre todo a familia. Estamos agora mesmo nun momento no que se están estreitando as relacións comerciais entre Galicia e Uruguai, sobre todo con esa visita que fixo o presidente de Uruguai, José Mujica, aquí a nosa terra no mes de xuño. Estáse falando de colaboración, o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, fala moito de colaboración da marca Galicia. En que liñas poden ir esa colaboración? De que invistan os galegos en Uruguai ou os empresarios de Uruguai en Galicia? Como van esas liñas? Bueno, creo que poden ser as dúas tendencias, non? En este momento Uruguai está pasando por unha situación económica boa. De feito, leva 7 anos con un crecimento dun 7% de promedio, aunque agora últimamente no 2012 baixou un pouco, baixou máis ou menos a un 4,5%. Espérase que este ano 2013 o crecimiento sea un 3,5%, pero lógicamente é un país para os inversores gallegos, os inversores españoles e galegos, é un país seguro porque hai unha seguridade jurídica moi importante e hai moitísimas cousas para facer. Chámese no sector naval, que está empezando a despertar, que é onde o presidente Núñez Feijóo fai o hincapié de que é un dos sectores onde hai que traballar moito para facer convenios. De feito, xa hai unha empresa galega neste momento que está facendo ali barcazas para transporte de eucaliptos en troncos por vía fluvial. Xa se fixeron 2 barcazas, están ca terceira, e xustamente, cando veu o presidente de Uruguai aquí a principios de xuño, fixeron acordos comerciales entre eles, o de que hai a posibilidade de que esta empresa galega que este ali, que faga en primeira instancia unha draga de 100 metros para 5.000 toneladas de lodos e tal, e máis as posibilidades de facer máis barcazas, porque ali, ao facer navegación fluvial, e os países limítrofes como son Bolivia e Paraguai teñen que sacar os seus produtos, sobre todo soja, que hai unha produción bastante grande, teñen que sacar, lógicamente, a maioría dela a través de río. Entonces, hai que impulsar a navegación por río. E despois está Brasil, que está crecendo tamén moitísimo. Entonces, como todo o mundo sabe, unha das principales riquezas que están neste momento, que están sin explotar, é a explotación petrolera. Entonces ten que construir petroleros, todas as infraestructuras para atacar, o sea, para atacar esa explotación, non? Como eles non poden realmente facer todo eso, esperamos de que as construcións das navipartes, que se chaman, parte dela que a fagan en Uruguai. En ese caso, a empresa que está neste momento máis preparada sería esta empresa galega, non? Despois hai, lóxicamente, moitos empresarios que están na construción,
Ahora, concretamente, eu tuve bastantes conversacións en estes días de vacacións con xente, con empresarios galegos que están moi interesados na construción de vivienda social. Ali a promesa preelectoral do presidente é de que no seu mandato que se iban a facer 50.000 viviendas sociales, é unha das cousas onde realmente se pode desarrollar toda a inversión de empresarios galegos, non? Unha empresa galega, un empresario galego, se quere establecer esas relacións con Uruguai, que vías tería que seguir? Liñas de axuda que pon a Xunta, ou non sei se quizáis empresarios que xa están en Uruguai, empresarios galegos, tamén poden ser un enlace para eles? Sí, poden ser, pero, lóxicamente, bueno, poden facer a través de OIGAPE, que é o organismo que temos en Galicia para axudar o impulso en inversións no estranxeiro, e despois poden facer tamén a través de sociedades, chamémoslle mixtas, entre empresarios galegos e empresarios uruguayos. Pode facer das dúas maneiras, ou poden facer directamente, porque en Uruguai non é necesario que participe ningún capital uruguayo, pode participar capital estranxeiro 100% en capital accionario, non? Ou seja, que hai moitas vías para as empresas galegas. De feito, vostede mencionaba o IGAP, o Instituto Galego de Promoción Económica, que xa ten firmado tamén un convenio co que sería o seu homólogo en Uruguai, co Instituto Uruguai 21. Tamén hai un convenio que non sei se xa está tamén funcionando ben. Sí, está funcionando. Despois está tamén a Asociación de Empresarios Galegos, que depende directamente do IGAPE, máis da Xunta de Galicia. O sea que vías hai suficientes. O que é interesante é que agora que, sobre todo Galicia, dentro de todas as comunidades de España, pois é unha das que máis se move neste tema. De feito, o crecimiento nas exportacións, etcétera, nas últimas noticias que temos, pois nos en Galicia hubo un crecimiento dun 19%, que nos tempos que estamos, lóxicamente, é unha cousa moi importante para o crecimiento de Galicia, non? Vostede, ademais de delegado da Xunta en Uruguai, como dicía ao comezo, presidente da Cámara de Comercio Española en Montevideo, entón ten moito contacto cos empresarios. Non sei que sensacións hai agora mesmo dos empresarios que están en Uruguai do que está a pasar aquí en España en xeral, en Galicia en particular. Bueno, pois a impresión agora é moito mellor que fai 2 anos atrás ou 3. A impresión que temos é que bueno, a economía de Galicia e de España está salindo, por suerte, que se están facendo as cousas ben, e que volva a dar, digamos, unha seguridade ao posible inversor de Uruguai en España, volva a dar unha seguridade que é importante, non? Para, lógicamente, cando un empresario uruguayo que o sae, que veñen a invertir a España, pois non hai, digamos, aquel medo de que España non vai a volver. Eso témolo claro, de que España vai a volver a ser o que, non sei se o que foi, pero por lo menos vai a estar dentro dos primeiros países de Europa. Falábamos antes de esa visita do presidente uruguaio, e estivo con Alberto Núñez Feijóo aquí en Galicia, e o presidente da Xunta falaba desa marca Galicia, que dicía eu ao comezo. Como poderíamos definir esa marca Galicia a que se refire Núñez Feijóo? Bueno, a marca Galicia, lógicamente, penso que o noso presidente se refire a unha marca onde está avalada por
digamos, a categoría e a preparación dos nosos técnicos e do noso produto e da seriedade dos nosos empresarios. Falamos tamén moito de emigración, de feito Galicia foi unha comunidade moi emigrante. Non sei agora se habería que voltar a esa situación. Durante moitos anos foron dos países suramericanos e de outros países que viñeron a España. Non sei agora que se estamos voltando un pouco a que nós teñamos que sair de aquí cara a outros países. Bueno, penso que sí, en este momento estáse dando ese caso, non para Uruguai, porque é un país realmente pequeno, pero sí, nótase que hai unha emigración, sobre todo de técnicos, porque o que lle faltan a todos estes países latinoamericanos é o ter técnicos, teñen escasez de xente tecnificada. Sobra man de obra da normal, pero de técnicos fan falta. Entonces, efectivamente, concretamente, fai aproximadamente 3 meses estamos en negociacións a Cámara de Comercio con unha empresa india que lle chaman Tata Consulting, que ten representación en Uruguai. Entonces o presidente de Sudamérica, que facemos uns desayunos na Cámara con personalidades dentro da economía do país, cada mes facemos un desayuno. Estuvo ali no último desayuno e gustoulle moito como a forma de traballar. Estamos en negociacións, como eu te decía antes, para unha petición de entre 800 e 1000 ingenieros que eles necesitan para cubrir as súas necesidades de técnicos que teñen en toda América. Pois unha saída que se abre aquí. É unha cousa importante, sería importante, non, para este momento. Xa que o temos aquí, e vostede experto en temas marítimos, en asuntos marítimos, foi membro de Pescanova durante moitos anos. De feito, creo que por iso tamén se foi a Uruguai con Pescanova. Efectivamente. Agora, a multinacional está falar de Pescanova é cando menos un tema controvertido. Resumindo, está nun concurso de acreedores ou suspensión de pagos, cos seus altos cargos acusados de suposto falseamento de contas. Nuns días tamén se vai a tratar en profundidade esa formación do novo Consello de Administración, a ver se se pode salvar definitivamente a empresa. Non sei vostede que opinión ten de todo este entramado que se formou en torno a Pescanova, un asunto complicado, non sei como ve o panorama dentro do seu punto de vista. Bueno, sí, é polo que leo na prensa, porque realmente non estou interiorizado en realidade o que pasa, pero polo que leo na prensa, pois sí, a situación é bastante difícil, bastante complicada. Aparentemente hai moitas anomalías a nivel contable, a nivel fiscal, etcétera, etcétera. Pero, bueno, o que queremos os que estamos en Pescanova, os que estuvemos, pois é que Pescanova volva a ser o que foi, que eu penso que vai a salir co apoio dos bancos, que lógicamente son os que teñen que dar, a máis co apoio das autoridades, porque é unha empresa, digamos, pionera dentro do ramo da alimentación a nivel mundial, para o sector da pesca, máis o sector alimentario, digamos, unha quiebra dunha empresa como Pescanova, que sempre foi a pionera, pois sería unha cousa moi mala, non? É sobre todo para Galicia, porque, lógicamente, todos sabemos que en Galicia, entre outras empresas, pero entre Inditex, a Citroën e Pescanova, lógicamente, son as empresas
que sustentaron durante moitos anos o crecimiento de Galicia. Por lo tanto, ten vostede unha visión positiva do que poida pasar. Sí, eu seguro que vai a salir adiante, non? É o que queremos todos. O galla que sí, que se solucionen as cousas, tamén polo ben da economía galega, como decimos. Manuel Barros, rematamos aquí o tempo. Moitísimas grazas por estar aquí connosco e que teña unha boa volta a Uruguai. Bueno, pois moitas gracias por invitarme a compartir este momento aquí con vos e máis cos televidentes que nos están vendo, e felicitacións por o programa. Graciñas. Nos voltamos mañá con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.